Arriba, arriba, cara a súa cabeza. O yogur de fresa intentaba cada día achegarse ás natillas pa explicarlle o que sentía, pero cada vez que as vía, tremía como un flan. Que podo facer pra que se fixen min? Preguntoulle un falso cornerín que con Nesquik. Dame un consello, sei que en ti molla magdalenas con leite máis galletas. Mira, yogur de fresa, o que che podo dicir é que xunto dela vas a ter que subir. Aí baixo de leite non sei por onde ir. Pois apura, que mañán caducas. O yogur de fresa armado de valor botoulle un par de conservantes e así se arriscou. Así que chegou arriba, asunto do seu amor. Cariño, xa estou contigo. Pero como se atreve, pedazo descarado? Non ve que estou casado con un bío desnatado que non precisa frío durante 3 meses. E non como a vostede. Que putada! Sí, amigos, a que non lle pasou nunca? Que non Non foi un yogur de fresa enamorado desas natillas? E por que ten que haber sempre un bío desnatado que se leva esas natillas? Esta é a miña historia. Eu son o bío desnatado. Dixo o yogur de fresa, de todo isto aprendín, non quero un corpo de Danone e un cerebro. P.